Poderamos falar sobre o libro, porque ahora o único que consta aquí é a súa opinión sobre o libro, que foi o único que leu. Por lo tanto, moi mal, cando se vai comentar o libro, primeiro hai que dalo a ler, senón non hai comentario. Segundo, despois de todo o que dixo, hai un dato que o que di é que Galiza é a quinta comunidade con máis reclamacións en sanidade por negligencias. A quinta de todo o Estado. Por lo tanto, non sei de onde saca vostede tanto peito, porque é un dato que ofrece o defensor do paciente a nivel de Estado. Falou tamén de que vai entregar non sei canta documentación. Aí me gustaría que entregara un informe con estas denuncias que hubo na sanidade galega, estas queixas, por que foron, cales foron graves, con resultado grave, con resultado leve, e que orixinou esas queixas, porque eu estou segura que gran parte desas negligencias e desas queixas veñen dados pola falta de persoal para traballar nos servizos. Temos un persoal sanitario estresado, hipercargado de traballo, e que non é capaz, sinte unha auténtica angustia de non poder resolver as situacións que debería resolver. Unha angustia que debería de sentir vostede, pero que se ve que vostede non sinte, e que solamente sinten os traballadores e traballadoras da sanidade pública. O señor Núñez Centeno nos comparaba a sanidade andaluza de Asturias coa galega. E eu lle digo, e por que non o facemos co País Vasco, con Aragón? Claro, collemos o que nos interesa, cando nos interesa, pero tampouco falamos da poboación, do tipo de poboación, hai moitas máis cousas. E falando de poboación, tipo de poboación e de situacións especiais, non falou vostede nada, falou en Xeral de Galiza como si todo o territorio estuvera igual a nivel sanitario. A mí me gustaría que me dixera de todo eso como se vai repartir polo territorio, porque hai zonas do noso territorio abandonadas sanitariamente, total e absolutamente abandonadas, sobre todo no interior, donde non chegan, por exemplo, nin os servicios de ADO. Medicamentos caros que non se cubren, é certo, non o pode negar, pero tamén medicamentos que non son caros pero que non se poden consumir por moitas das persoas que deberían consumilos, porque non os cubre a Seguridade Social, e para moitas persoas 10 euros, 5 euros, 8 euros a semana ou o mes supón un custe inasumible. Tamén, por non falar, que non dixo nada sobre o transporte sanitario, tanto o transporte de ambulancias medicalizadas como das outras ambulancias, como do transporte adaptado para ir aos hospitais. Gran déficit ese hospital maravilloso que temos en Vigo, donde as persoas que necesitan transporte adaptado, un autobús adaptado para ir fora da cidade de Vigo, teñen que esperar moitas veces máis dunha hora ou hora media para que collan o seguinte. Falaba tamén desa plataforma donde as persoas van a ter acceso a súa historia clínica e os seus familiares. Eu espero que as medidas sean suficientemente seguras como para que os familiares non podan entrar por si mesmos, pero non dixo que tamén está privatizada a través de Indra e Telefónica, outra nova privatización. Vostedes están colocando toda a tecnoloxía da sanidade pública en mans privadas, e eu non quero xa referirme ás unidades de xestión clínica, porque eso é un descaro. Por favor, falar de eso como un éxito, eso vai ser realmente poñer en mans privadas a sanidade pública para que mercadeen cos que podan aforrar en función do material, do persoal que se utilice, para poder incluso competir. E falando da atención primaria, non falou tampouco nada, falou de que a porta de entrada, atención primaria é moito máis que a porta de entrada. Atención primaria é a prevención, atención primaria é a educación, atención primaria é o seguimento, atención primaria é o coñecemento da familia, do seu entorno. Esa atención primaria non é só a porta de entrada, por eso vostedes abandonaron a atención primaria, e polo abandono da atención primaria topámonos cos colapsos que nos topamos en urxencias. Privatizacións que levaron a manifestacións e a folgas no Chuac, no Ula, no Chubi, no Chou, no Chop, en todos os chops, todo lo que empece por CH tuvo folga durante estes anos, e non é unha coña. É unha desgracia que en este país todos os hospitais públicos saíron en manifestación ou convocaron folgas en defensa dos postos de traballo da sanidade pública e en defensa da calidade asistencial. Non comentou nada sobre o Cardo Morrazo nin o Centro de Saúde do Ío. Non falou nada sobre ese seguimento de pacientes crónicos maiores que non acceden a internet, como van a facer se non a través de atención primaria. Non falou nada en saúde mental de sacar
ayudar as persoas das institucións coa creación e tendo pisos tutelados para que podan empezar a asumir unha vida independente e a controlar por si mesmos a medicación. Non falou nada da atención a lesionados medulares, que era un proxecto que estaba aí, que non temos en Galiza ningún centro de atención a lesionados medulares. Remátaseme o tempo, pero non quero rematar, se me permite o presidente, sin referirme a dúas cousas. Non falou de rehabilitación, unha lista de espera inmensa, unhas sesións tan curtas que non dan resposta aos problemas das persoas. En canto a violencia contra o persoal, violencia externa, responde a falta de persoal, o hartazgo da cidadanía de esperar 20 horas en urxencias nunha padiola, por exemplo, de ter listas de espera en atención primaria. A min pasoume en Vigo personalmente 4 días de lista de espera en atención primaria, tanto para consulta telefónica como presencial. Deso vostede non fala. Vivo aquí a contarnos o seu libro, pero o seu libro é unha novela, non ten nada que ver coa realidade. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, señora Solla.